Gracias, señora presidenta. Señor Feijó, ¿a qué se refería cando dixo que o que está pasando en Santiago non é normal? Quizáis a que primeiro tivese que dimitir o número 3 da candidatura do PP, o señor Ángel Espadas. O señor que era o látigo do botellón e foi sorprendido ebrio e dormido volante. Un señor recolocado como xefe de gabinete polo señor Conde Roa e que agora está en prisión preventiva imputado por distintos delitos de corrupción. O referíase á dimisión na alcaldía do señor Conde Roa tras ser imputado por fraude á facenda pública. O a súa posterior imputación por prevaricación e acoso moral a un policía local precisamente para modificar o atestado que comprometía o señor Espadas. O a súa recente, e xa van 3, imputación na Operación Pokémon. O quizás se refería vostede a dupla imputación do seu sustituto na alcaldía, o señor Ángel Curras. O a do seu xefe de gabinete. O dixo pola dimisión tras dupla imputación do concelleiro de tráfico, o señor Albino Vázquez Aldrei. Ou pola imputación da señora Rebeca Domínguez, concelleira de Educación. Ou quizá polo novo caso que figura hoxe na prensa. Ou porque o PP vai ter que votar man do número 18 da lista, pero dase a desgrazada casualidade de que unha filla está empregada na gardería investigada por presuntos casos de enchufismo na contratación de persoas. Señor Feijó, ten vostede toda a razón. Por unha vez estou de acordo con vostede. O que está pasando en Santiago non é normal. Esa frase é unha demostración da súa extraordinaria sagacidade, señor Feijó. Pero por desgraza, señor Feijó, a situación de Santiago non é para tomar a broma, por moito de que roce o esperpento. A imaxe da capital de Galiza feita trizas, até foi noticia en The New York Times. O goberno municipal sumido no caos, desacreditado, incapacitado, por non ser capaz, non é capaz sequer de aprobar os orzamentos. O Partido Popular dividido, sen se fiar os uns dos outros, incapaz incluso de correr a lista para suplir os dimisionarios. Así, señor Feijó, está o Concello de Santiago, en unha bonda con que vostede intente lavarse a cara dicindo que o Concello de Santiago que está pasando non é normal ou dicindo que casos como o señor Bárcenas lle repugnan. Non abonda. Vostede ten que asumir as súas responsabilidades. Ten que tomar medidas. Por eso pregúntolle, señor Feijó, que medidas vai adoptar ante a situación que se está dando no Concello de Santiago. Moitas grazas. Mire, señor Feijó, hai unha pequena diferencia, inda que a imputación non prexulgue culpabilidade, sempre os cargos públicos do BNG dimitiron automáticamente e exixiu a dimisión de todos os cargos públicos. Esa é a diferencia. Vostede sigue sendo o campeón do escaqueo, como lle dixen na anterior sesión de control, señor Feijó. Porque vostede elude asumir e exercer as súas responsabilidades. Porque, señor Feijó, no caso que estamos falando, vostede non pasaba por aí. Vostede ten responsabilidades, ten unha dupla responsabilidade, señor Feijó. Ten unha responsabilidade como presidente do Partido Popular de Galicia e outra como presidente da Xunta de Galicia. Como presidente do Partido Popular de Galicia, vostede deu o visto bo a que o señor Conde Roa fose candidato á alcaldía, pese a que reside en Montepío, debía de ser a única persoa en Santiago que non sabía o que buscaba o señor Conde Roa optando a alcaldía. Como presidente do Partido Popular de Galicia, ratificou o señor Ángel Currás pese a súa dupla imputación. Exerza súas responsabilidades, exixe a dimisión de todos os imputados, como fixo sempre o BNG, señor Ángel Currás incluído. Pero tamén ten responsabilidades, señor Feijó, como presidente da Xunta de Galicia. En Santiago hai unha auténtica situación de alarma e indignación social. Existe, ademais, unha situación obxectiva de ingobernabilidade. A administración local está total e absolutamente paralizada. A legitimidade nacida das urnas está quebrada por toda esta fervenza de imputacións. A Xunta de Galicia, señor Feijó, ten legitimidade legal
para iniciar os trámites para a disolución da corporación. Un proceso que ten que culminar na convocatoria de eleccións. Só así se poderá rexenerar a institución, non aplicando a lei de grandes cidades, non chegando o ridículo de poner de alcalde o que iba de último na lista. Señor Feijó, só se pode rexenerar a institución disolvéndoa, convocando a eleccións, non gracias, señor gobernando Cristina. Santiago con persoas non electas pola cidadanía, sino devolvendo a vos os cidadáns, dándolle os mandos o mando santiagueses. Fago iso, señor Feijó, e entón non será o campeón dos caqueiros.